Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Comer é deixar que comas, vivir é deixar que vivas. Comer é deixar que comas, vivir é deixar que vivas. Loitar se a loita é precisa, e rir se preciso rir. Loitar se a loita é precisa. Non son fada nen princesa de mirar. Todas estas loitas xa nos alertaban da podredumbre do sistema, de que este estado de bienestar estaba asentado sobre a lama. Agora constatamos con indignación o agravamento nas condicións de vida das mulleres no noso continente. A Europa do capital está a saquear as nosas vidas e os nosos dereitos. Os recortes e as privatizacións dos servizos públicos dificultan a autonomía das mulleres. Os recortes dos gastos sociais supoñen casi sempre un incremento do traballo doméstico e dos cuidados non remunerados. Que non pense que imos ficar mudas e quietas deixando que nos agredan. Nós, mulleres, queremos controlar as nosas vidas e construir unha sociedade máis xusta que termine co sistema capitalista e patriarcal e que nos permita vivir a todas e a todos unha vida digna. A débeda dos gobernos é coas mulleres, non coa banca. Marchamos por unha vida libre e sostible. Viva o